O Concello de Noia asinou un convenio coa Deputación da Coruña para recuperar o Motoraco, unha antiga fábrica representativa da actividade industrial da vila, e rexenerar a zona de Abruñeiras. O alcalde de Noia, Santiago Freire, destacou a súa satisfacción pola asinatura do convenio polo que a institución provincial vai financiar con 47.664 euros a recuperación do borde marítimo de Abruñeiras. Os traballos teñen por obxecto a recuperación do litoral na zona onde se atopa a antiga fábrica de Motoraco, unha factoría de motores que desenvolveu a súa actividade na primeira metade do século XX e que hoxe se atopa en estado de ruínas, pero conserva certo valor como patrimonio histórico industrial da vila relacionado co mundo do mar. Nesta área ubícase tamén un antigo peirao de mampostería e a actual nave na que se ubica unha estación depuradora de augas residuais. A intención do Executivo de Noia é dar continuidade ao paseo marítimo e mellorar o aspecto do entorno. É un edificio con unha estrutura nas súas paredes exteriores de pedra que se atopaba nun estado de deterioro importante e é un dos elementos que representan o patrimonio industrial da actividade industrial vinculada á actividade mariñeira e a produción de embarcacións na nosa vila. Por tanto, entendíamos que era importante recuperar ese conxunto, por unha parte conseguir a consolidación deses muros de pedra desa antigua fábrica de titularidade municipal, por tanto, de alguna maneira tamén poñer en valor e recuperar ese patrimonio. Ao mesmo tempo que se busca darlle continuidade a ese paseo que chega na actualidade ata Abruñeiras, darlle continuidade ata Río do Porto, ata a entrada da variante. A colaboración veciñal tamén está axudando nesta zona. Estes días os veciños axudaron a mellorar a estética do lugar coa retirada de residuos. Pola súa banda, o Concello comezou a realizar desbroces que deixan á luz o antigo castelete. Próximamente, neste momento estánse desenvolvendo accións de desbroce, de limpeza, incluso ca colaboración de veciños da zona de Barro produxos unha retirada de determinados elementos de vertidos de restos que había nesa zona para mellorar o seu aspecto estético e ademais é unha cuestión destacable, é unha cuestión que queremos agradecer a colaboración dos veciños nesa labor de concienciación ambiental para recuperar ese entorno. Dende o Concello levanos a cabo tamén unha serie de actuacións de limpeza, desbroce, incluso de visualización de un antigo castillete, que era unha antiga telleira que ten uns muros exteriores de pedra. Pretendemos buscar tamén acordos ca propiedade para recuperar e poder preservalo e acondicionalo exteriormente e darlle continuidade a ese paseo ata Río do Porto. A aposta conxunta do ente provincial e o Concello de Noia pola recuperación ambiental e mellora do impacto visual desta zona da vila consistirá en diversos traballos de demolición e limpeza, abordando a desmontaxe de elementos degradantes presentes na contorna da antiga fábrica. Por outra banda, o proxecto tamén acometerá a consolidación dos muros da factoría, co obxectivo de que poida ser visitada en condicións de seguridade no futuro. Este convenio que se asinou ca Diputación supón un investimento de aproximadamente 60.000 euros, no que o 80% aporta a Diputación e o 20% restante o Concello, e encaixase dentro desas actuacións que se pretenden ir desenvolvendo progresivamente para mellorar o aspecto dese entorno e ao mesmo tempo, pois, fundamentalmente, que os usuarios que queiran pasear dende Abruñeiras e darlle continuidade ao paseo ata a entrada da variante para despois cruzar a ponte sobre a ría e baixar en Testal, pois que podan facelo nunhas condicións de garantía e nunhas condicións en que este visualizado con un aspecto acolledor e demais. Son outras tamén. A memoria técnica do plan de rehabilitación tamén contempla a integración paisaxística da estación de augas residuais situada na demarcación da vila, estando proxectada a súa ocultación mediante a plantación de vegetación arbórea.